Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos en The City, estamos na Radio Galega, estamos en decembro xa, como pasa o tempo, hai nada, era como que en di finais de novembro, e xa estamos en decembro. Este programa ten cousas que non me explico. Pero iso non é importante, temos, como podedes apreciar, se entrades no noso vídeo podcast, que temos xa acendida a nosa iluminación de Nadal posta cun gusto dubidoso, pero aí está, E tamén teño que dicir algo que me fai moita ilusión, éncheme de orgullo e satisfacción. Por fin é luns, amigos. Dios. Que non me daba chegado o luns, Vou quitar a botella de Fonte Celta para atrás porque non nos pagan. Tampouco non hai que facerles... non se poden dicir marcas. E hoxe é un día, ademais, que 3 de decembro, que mira que pasaron cousas hoxe. Por exemplo, o 3 de decembro de 1984, en Xapón, publícase o manga, pon aquí entre paréntesis, cómic, por si alguén é de 1800, Dragon Ball, as bolas máxicas. Ostras. Buah, non o podedes creer. A semana pasada tiñamos un público que non aplaudía nada. Hoxe temos un público que aplaudides todo. É impresionante. Non, está guai, Pero non somente iso, sino o 3 de decembro do 89 en Malta, George H.W. Bush, pai, e Mikhail Gorbachev dan por rematada a Guerra Fría. En Malta. Que brindaron con vodka, claro. Isto... E hai outra data máis que no 94, un 3 de decembro, en Xapón, Sony lanzou a súa primeira videoconsola, que ao mellor pode soarvos, a PlayStation, que foi a máis exitosa da súa xeración. E de todas estas cousas que pasaron hoxe, en realidade, a min, a que me chegou moi dentro, é que no ano 183 a.C. faleceu Escipión el Africano, que é un político e xeneral romano. Claro, o mellor agora non vos dades conta, pero se vos digo que foi o que naceu no 236 a.C., agora xa sí que... Morreu! Sí, morreu. Finadiño, Dios lo tenga en la gloria. Pois nada, e de Escipión el Africano falamos con Alejandro Martínez Pini. Mira que nunca sei que chorrada vas dicir, pero hoxe podo ata aventurarme a ela, aínda que seguro que me sorprendes. Pini, de todas estas datas, non sei se hai algunha que te chamou a atención máis ou menos. Home, a do rei Escipión, que son... Porque gustame moito a peli. El rei Escipión! A sección de Pini, amigo. Dios mío, non poderemos empezar nunca un programa como seres humanos normais. É máis, pregúntome, seguro que algún día poderemos empezar o programa como seres humanos normais. ¿Cómo que non? Aí o coñestes. Amigos e amigas, desde The City, na Radio Galega, xa cheira Nadal no Como que non? Coa actuación de Diana Sieira, as preguntas da urna con Tito Robert e os ritmos de Stone at Pompeii. Comeza Como que non? Dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos. Rapidamente, porque temos moitísimas cousas e agora mesmo xa dentro de nada xa chamamos aquí a Diana Sieira e a Tito Robert, porque hoxe, amigos, si toca baile valo algún, ese gran concurso que xa é super coñecido nas noites, nas madrugadas, concretamente do domingo ao luns na Radio Galega. Noutras horas, o mellor non tanto, pero nestas, buah, flipas, cada 2 semanas somos como cravos. Pero xa o comentamos a semana pasada que imos facer o especial de fin de ano, bueno, levamos xa unhas cantas. Entón, como este ano o noso programa vai de 8:30 a 11:30, é dicir, é realmente un especial de fin de ano, porque imos antes das badaladas e de que sexa festa, estivemos pensando
E isto sí que é un chamamento que facemos non solamente a todos os ointes, a todos os que nos estades acompañando agora en The City, a todos aqueles que teñades redes sociais e que nos sigades tanto en Twitter como en Instagram, como en Facebook, @como que non radio. Como xusto imos ir antes de fin de ano, o que queremos durante todo o mes de decembro é que todos os que nos estades escoitando e vos mesmos escribades nas nosas redes sociais a canción que se pode ser, escribides o título e o intérprete, esa canción imprescindible para unha festa de fin de ano que para vos ten que soar sí ou sí. Entón, agardamos durante todo este mes. Temos o especial de fin de ano o día 31, obviamente. Entón, temos todo este mes para enviar a través de Facebook, Twitter ou Instagram as vosas propostas. Imos poñer xa uns posts, uns chíos pedíndovos que enviedes as vosas cancións, porque o que queremos é facer unha lista en Spotify para que esa mesma noite os ointes do Como que Non se teñen unha festa privada, pois digan, imos poñer a playlist que poñen os ointes do Como que Non na festa de fin de ano. Vale. De feito, prometemos que o día de fin de ano todos os membros do equipo imos traer a nosa canción tamén para compartila con todos vos e poremos pois algún anaquiño, algún cacho das cancións que nos vayades enviando. Xa sabedes, Twitter, Facebook e Instagram, @como que non radio, e agardamos polas vosas propostas, canción e intérprete, esa canción imprescindible que para vos ten que soar na festa de fin de ano. Coa audiencia que temos, vai ser maravilloso ver esa lista de Spotify. Imaginademos como vai ser o conto. E agora sí, chamamos aos nosos convidados desta noite que van a axudar aos concursantes deste Baile Valo a Alguén, que son Tito Robert e Diana Sieira. Ai, benvidos, Tito Robert, Diana Sieira, amigos. Boas noites. Bueno, casi reviento todo. no, sí. Estou fuertirmo. A xente que é máis, é que hai 2 semanas, xa que me recordas isto, hai 2 semanas dixen no vídeo podcast que eu xa a nosa cámara, esa concretamente que estou sinalando, e dixen, mirade a dobre pantalla como cae en cámara lenta. E non a puxemos no vídeo podcast. Entón, espérate. Vou facer unha cousa. Primeiro, esta é, mirad aquí, esta é a caída directa da pantalla da cámara, quero dicir, de hai 2 semanas, que foi unha caída pobre, a verdade. Pero en cámara lenta, como que... E agora imos ver en cámara lenta o leñazo que acaba de darlle Tito Robert ao televisor, que podedes ver tamén aquí. A ver se temos algún tiro de cámara. Mirad. Bueno, impresionante. Apreciase aí na esquina. Que barbaridade. Que ben. É moito. Moi ben. Pois nada. A culpa é que non tedes isto acomodado. Iso é xente verdade, ancha. claro, está. Pa xente ancha. Non sei como entra Pedro Bandraiz por aquí. Que non fai máis destrozo. Bueno, non menciones a Pedro Brandariz porque pode pasar algo. Bueno, aquí Pedro está gañando unha fama de gafe. hai dúas fases. Sí, A P neutro antes de Pedro e de P despois de Pedro. Cuidado. Estamos xa no de P, de despois. De P. Bueno, imos xogar e imos saudar tamén aos nosos concursantes que se van presentar porque ademais son tan zote que non lles preguntei o nome. Como vos chamades? Boas noites, Rocío. Boas noites, Rocío, que non me composto. Ostras, que nombre máis... Non, é Rocío, perdón. Pa lijar, cuidado, Que tal, Rocío? Moi Me ben. chamo Nanco. Nanco, Rocío e Nanco, un fuerte aplauso para eles. Vou facer un clásico que pedirlle a David Augusto que me deixe un boli para apuntar as puntuacións. Ola. Guillermo Tell. Sí, Faltaba chamazar na cabeza. como podedes imaginar, acabamos de perder un bolígrafo que está nestes intres en mazaricos. Está aí espetado na parede. Querían rematar a pantalla, pero non puideron. Deronlle a Diana. Ti tirabas a Diana, claro, que está aquí sentada. Claro. Nunca fixeran unha broma así en toda a Taranchan. miña vida. No, ves, sinto. Bueno, que viña, pero tens que desculparme. Desculpo. Bueno, en fin. Imos aló. Bueno, Nanco, como estás, sempre facemos que o que eles sentan
aleatoriamente, o que está máis achegado á mesa escolle partener. Con quen quere xogar, Nanco? Con Diana ou con Tito? Con Diana. Con Diana, moi ben. Home. Chico listo. Chámalle burro cabalo. Eu tamén quería xogar con Diana. E non me deixa. Estás castigado sin recreo, Tito Cansa. Robert. E polo tanto, Rocío va a xogar con Tito, vale? Buenos días. A Tito Robert gustalle xogar con todo o mundo. É que eu mundo. pos 9 son moi mal. Bueno, Rocío, tes ti, como Nanco escolleu a parella. Mira, fillo moitísima graza, É unha tontería que dixo. Non son o único que lle pasa, Se eu che contase como é a miña vida. En fin, bueno, pois como Nanco escolleu a parella, ti podes escoller a túa sorte. Cal prefires, o sobre prata ou o sobre vermello? O que che toca a O vermello. Diana. O vermello, polo tanto, Rocío e Tito van xogar co vermello e comezamos con Nanco e Diana e comezamos coa primeira sí, hai que apostarse, eu sei. Vimos a empezar coa primeira proba que é a identidade misteriosa. Pero lembrade que neste concurso apostamos ou 2 ou 4 ou 6 puntos. Se acertamos, sumamos eses puntos aos 10 que xa tedes. Se erramos, Eu son de restámolos. letras, Aquí hai Carlos, que son de aquí letras. ten que vir un inspector da Madre Hacienda porque aquí hai moitos puntos en xogo Sí, sí. e non hai o eu non No, sei. no, aparte sempre resto mal, isto é terrible. A ver se hoxe me sai ben. Menos mal que logo no vídeo podcast temos os marcadores que van ben. Bueno, Nanco, identidade misteriosa, se sabes que imos amosarlle a Diana o nome dun personaxe ficticio ou real que está aquí dentro. Ela pode darche unha pista, que é unha palabra, solamente unha palabra, vale? Non vale dar un nome composto ni nada, unha palabra, e logo ti podes preguntarlle o que queiras sempre cando sexan respostas sí ou non, que é o que pode dicir Diana. Cantos puntos queres xogar, Nanco? 4. 4 puntos, vale, bueno, xa tampouco. estamos apretando pantalón. Moi ben, 4 puntiños. Ala, Nanco. Non confía. Pensei non que ese confía. programa viñan homes, Ok. Nanco, bótalle peito pa diante. Bota os 6 puntos que viniste a jugar. Non se pode presionar a xente. Eu vou con buenas noches, entiendes? Que... Boas noites. Mira, a mí normalmente xa me sonan voces na cabeza, pero hoxe está me sonando unha máis, que parece que ven de Ourense. Tomara la pastilla. Vai ser un programa moi longo, amigos. Non, que a unha ven outro. Bueno, non, é que, claro, tiña moitas gañas de vir e como non viu a tempada pasada, está falando o da pasada e o desta. Como ten que ser. Non Eu pasa agarrei o micrófono, non me soltar daqui, ni con causa que... Bueno, agora sí que pedimos silencio. Bien. É importantísimo que xa pasou hai 2 semanas. Non vale soplar. Porque como soplemos, se alguén tiña que facer esa broma. Estaba agardando. Estamos hoxe moi originais cas bromas. Entro... 2 de 2, quen dá más? Espérate Eu que... xa sei por que non me traían. Espérate que como acabe un número en 5. Bueno, San Fermín. No, xa hai... Bueno, vamos a tentar reconducir isto na Veña. medida do posible. Importante. Que só la apostou 4 puntos. Vamos, hombre. A semana pasada, xa hai 2 semanas, quero dicir, descalificamos unha resposta por chivatazo. Por tanto, silencio absoluto. Diana, podes dicirlle unha palabra para ver se podes máis menos orientar a identidade misteriosa que ten que adiviñar Nanco, que é Tiburón. tiburón. E o tempo comeza xa. É un home Sí, español. non. Segue, Nanco, segue, pregunta máis. Músico. Non, Político. non. Tiburón, Hai moitos oficios. Si, dalle. Zapateiro. Ser un zapateiro. Non é Non. presidente, non. No. Que ahora querías haber apostado 2 puntos, Nanco? Non pasa nada que Carlos Tresandi resta malos puntos. Non, mira. Ibas moi ben para inspector de tráfico. A verdade que sí. Sí, porque poñoche 3 e quedas con 16. No, ao final quedabas ti sen carné. Bueno, son 6 puntos os que levan nestes intres Nanco e Diana, e con tiburón
o que quería dicirche... Bueno, Rocío leva todo o tempo. Ti quen crees que era? Arturo. Fernández, no. Requejo. Arturo Requejo. Bueno, era Steven Spielberg, pero tampouco andabas tan claro por tiburón. Rocío, eu creía que tiñamos esperanzas de algo, Bueno, non pasa nada. 6 puntos polo de agora, pero tócalle Ostras. Arturo Requejo. Ese que me Guau. presenta a tua comunidade de veciños. Non dou crédito. Non, Deses hai aparte, moitos. e aparte esa seguridade de Rocío. Seina. Para os da radio levantaba a man mentras Nanco estaba perdidísimo dicindo, home, por favor, que magua que non me tocas a min, Arturo Requejo. Ela está facendo a súa Eu xogada, daría un punto plus por esa resposta. Non inventemos reglas que non hai Veña. puntos plus nin nada. Vale. Veña. Bueno, Rocío, tes a túa identidade misteriosa, pero tes que apostar antes, tes 2, 4 e 6 puntos. Canto? 2, Rocío, bota que co que acabas de decir, pon 2. Vamos preocupes. seguro. Vamos Nanco, seguro, este xogo é Rocío. noso. Non nos vamos a entender, Rocío. Ponlle 2. Ou X, o que queires. Levante las palmas, lo que quieras. Bueno, en canto che deixes xa dis 4. 4 puntos. Ala, toma. Veña, Bueno, veña. son 4 puntos Ajá. que están en xogo. Tela claro, non? Ostras. O mellor eran 2. dous, no, E xa só está. pode dicir unha palabra. Solamente podes dicir unha palabra para orientar o personaxe misterioso. É que, sabes que pasa? Que levamos xa 4 xogos, eran moi doadas. Entón hai que empezar a Ostras, darlle un pues pouco sí, de chicha. Pensa ben, xa sabes, non A se pensar pode. a estas horas. Pero ti, como me faz isto? Por certo, mentres tanto, imos dar fe para os amigos do vídeo podcast que efectivamente esta era a Arturo personaxe, Arturo Requejo, Steven Spielberg, Arturo Requejo en galego. Telo claro? No. Non, bueno, pero Sei quen é, pero non No. sei que palabra é. É que é un hombre... si é que un... non que xa dixo, quietos. No. Xa dixo, home. Xa dixome por falar. Ademais é que tes que apurar porque este programa remata. Vai. Entón, xa dixo, é un home, e non podemos, hai que ser, Vale. dixo home, e agora ti podes Non preguntar. pasa nada, tranquilos. Home. Non, e vou chevar Xa unha, o sabe, seguro. Xa está levantando a man, xa o sabe. é unha pista máis, non é Arturo Requejo. Isto sí que podo dicilo Oye, así para axudar. Va. E Moita ventaxa, o tempo comeza xa. Actor Sí, de serie. sí, Serie de Telecinco. sí. Coronado. No, Alex González. no, Zaera, Luis Zaera. no. Mayor de 30. Sí, Mayor de 40. sí. Mayor de 50. Por aí andará. Tempo. Non. Mira, non. Xuro vos que nun principio estaba flipando, porque claro, que este home moitas cousas, pero é que as 3 primeiras ías no cravo, que pasa? Que eu xa che dixe, levantou a man, xa o sabe. Pero cando falou de series quedouse moi na actualidade. Vas flipar, viras era de serie de Telecinco, que o que buscábamos era Emilio Aragón. ¡Guau! Era de Telecinco con logo de antes. Claro, co da flor. Fíxate, bueno. E despois comprobas esta, cuidado. De todos os xeitos, é unha desgraza por duplicado, por lo tanto son 6 puntos os de Nanco e Diana, 6 puntos os de Rocío e Tito. Veremos que ocorre con Aniano. O Naniano, nada, non fai falla. O Naniano que é unha proba na que Diana neste caso vai lalear, nanianear o que queira, pero ten que facer a melodía dunha canción
que eu creo que é bastante coñecida por todos. Non pedimos o título exacto, Nanco. Se temos datos concretos de que sabes de que canción se trata porque sabes unha parte da letra ou máis menos o retrouso, dámola por boa. Bueno, tampouco quero... antes de nada, cantos puntos queres? Quedanche 2 e 6. 6 a lo longo. Seguro. Taste votando por fora, Ahora Ricardo... Estás arrancando en terceira, Silencio absoluto no de City. Atento, Nanco, porque a canción que tes que adiviñar é esta. Na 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 na. Volando voy. ¡É correcto! Que son 6 puntos e fan un total de 12 no marcador de Nanco e Diana. E agora chega o momento de Rocío e de Tito. Como antes amosei antes de apostar, que? Solamente quero que me poñes unha cara. Vale. Vale. Para que as dúas parellas teñan as mesmas oportunidades. Cantos puntos queres apostar, Rocío? Non vou ser menos, 6. 6. Teño tal curiosidade para ver como é o tarareo desta por parte de Tito Robert. Bueno, silencio na sala e o tarareo, o naniano de Tito Robert, xa bicho, non? Diana, o naniano de Tito Robert di así. Na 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 na. Na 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 na. As Spy Girls. Way in my love. Moi ben, sí, señor. Canto bailei eu esto, Dios mío. Esto máis o Saturday Night. Era mi grategis. Iso xa denota unha idade, tamén te digo, Whitney ou algo así, era o que cantaba de Saturday Night. Bueno, bueno, eu bailaba, pero que tío sepas, eso xa é máis peligroso. Sí, porque ademais foi eses típicos One Hit Wonder, que dicir, esa chica sacou esa canción e ninguna máis. Home, fixo os cartos que tiña que facer e retírome a vivir. Están vivindo os seus netos daquel Saturday Night ainda, están bailando ainda. Bueno, veña. Temos 12 puntos por cada un dos equipos que están moi compenetrados porque erraron na primeira proba, acertaron na segunda. Eso que nadie quiso xogar con Tito Robert. Efectivamente. Eu sempre fun así. Bueno, o último escollido. Bueno. Como o do rei escorpión. De todos os xeitos, quedan 2 puntos en cada un dos marcadores, por lo tanto son os puntos que ides a apostar ambas parellas, e agora chega esa fase, esa sección que se titula De que me soa. Silencio moi importante en todo de City. Diana e Nanco imos escoitar algo e podedes falar entre vos, pero tedes un momentiño para dilucidar. E Nanco, ti es o voceiro da parella e ti es o que tes que dar a resposta definitiva, dicindo a resposta é tal para que non haxa dúbidas. Estades preparados? Sí? Bueno, non. Se non estades, da igual. Que é o que temos que adiviñar do audio? Quen o dixo, cando... Non te preocupes. Vale. En canto escoites o audio, vai vos levar a algo, a unha resposta ineludible. Ok. É o prata, non? O prata, sí, porque vermello foi o que escolleu Que teño altruismo. Rocío, efectivamente. Sí, é o prata, pero o prata e o vermello, por moito altruismo que teñas, non os confundes, non? Bueno, veña, pois moi ben. Imos escoitar o arquivo sonoro para Nanco e Diana, que este. As caras de paisaxe son un poema, ¿eh? Podemos pedir pistas. Sí. Vaya, sube esta parte, a ver. Claro, é que como vais en arriba, como vais en letra máis complicado.
O que si vos podo dicir é que é a versión instrumental do que estamos a buscar. Bueno, isto podo dicilo. É dicir, bueno, a xente hai que poñerlle letra. Solamente estou dicindo iso, tampouco estou dando tantas pistas. Ese a sei eu? Se a sabes ti, enhoraboa. E Nanco dirá, por que non collería a Tito Robert? Básicamente. Exactamente. Haber estudiado. Bueno, Nanco e Diana. A mí soname a dibuixos animados. Bueno, soache a dibuxos animados, pero hai que especificar concretamente se son debuxos animados que o que credes a que pertence. Ti que pensas? Eu estou perdidísima. Eu estaba pensando nesta canción de rock que di na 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 ta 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 ta, pero Menos mal que non me sé la tiveches que letra. tararear esa, porque Sí, decía no, de estas cancións que nunca te sabes a letra e na cabeza tú dis Lorelai, no sé por qué. Que igual dice Hold the line de Toto. Xa, bueno. Yo que sé. Esa non é, xa lo digo, pero y, bueno. dibujos animados, de verdad, perdidísima. Bueno, máis cedo que tarde tedes que ter unha resposta, Nanco e Así que Diana. si tes claro, Se credes que debuxos avante. animados, tirade por aí e Tira dicide... unha piscina. Sí, e dicide algo. Comando G. Non é Comando G, pero eu creo, hai alguén solamente que non sei ou non, hai alguén da sala que saiba de que vai o conto. Eu penso que sí, pero teño medo de dicilo xa. Bueno, Non é Arturo. vale. Sabías algo da letra? Máis ou menos a melodía, sabes? A ver, pona que cante Rocío, a ver se Bueno, quen. no. Bueno, no. Dalle, Rocío, bótalle peito. Veña, a ver, máis menos, seguro que alguén máis sabe, non isto. A ver, dalle, veña. Non a letra? Ainda non, a letra non, pero bueno, cun nanieno válenos. Na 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 na. ¿Cómo era? Campeón, bueno. What? Rocío acaba de decir campeón que rima en consonante con Pokémon, que era o que era realmente. Oh, Pokémon. Viva. No. Tongo. Non se va... No. Medio punto por dibuixo. Por favor. E, ademais, non se vale que RQR escolla as músicas porque naceu 20 anos despois que a min, cando eu xa non vía dibuxos animados. Miña reina, eu teño fillos e sei a canción. Porque tes fillos, tipo Ai, Robert. pois, Eu vin tal. cas brajas postas, xa o dixen fai unha semana. Que non chegue o sangue ao río porque aínda podemos Poden empatar. perder. Claro. Aínda podemos ir ao desempate. Nestes intres, Nanco e Diana teñen 10 puntos. Están como empezaron. Levamos de 15 minutos para nada. E agora, Rocío e Tito, escoitade porque... Nos temos 12, non? Vos tedes 12 polo Nos de agora. plantamos. No. Nos plantamos. Queremos os que divídeo pola mitade e levamos os cartos xa. No. Nos plantamos. Aquí non se pode plantar un. Bueno, pues hai veña. que escoitar e ver que ocorre co arquivo sonoro que lles corresponde a Rocío e Tito, que soa así. Espera que Tito Robert viñas arriba. Dalle. Aquí xa. Xa podes parar que me la sé. No, Rocío. Pues dille algo a Rocío porque Rocío está entre Arturo Requejo e campeón. Está entre esas dúas. Sábela? Non. Seguro? Eran os fulanos estes americanos que tiñan unha academia pos policías que estaban turulú. Loca Academia de Policía. É correcto, sí, señor. E polo tanto, con 14 puntos, os gañadores do baile valo alguén son, neste caso, a parella de Tito Robert e Rocío. E de paso xa... Bueno, non pasa nada, porque de Nanco xa espera, tiña o seu un momento. disco. Aí estamos. Ese agasallo para
Rocío que leva o último traballo dos Stone at Pompeii, que por certo Nanco xa tiño o disco, quero dicir que perde menos. Claro, non perdemos nada. Pero o sea. o que sí pedimos despois desta apretada victoria, un forte aplauso para Nanco, como que non? Saíume por fin a frase, un forte aplauso para Nanco, como que non? Mira, saíume de verdade agora. Dios, cando non os penso. Pois nada, Nanco, podes ocupar o teu sitio, grazas. E ese disco Gracias, compañeiro. de Stone at Pompeii, ese traballo que fai entrega Tito Robert a Rocío. Un aplauso para Rocío, grazas. Vou. Con todo isto, despois deses bicos, podes ocupar tamén o teu sitio. Grazas, Rocío. Buenos días, digo, boas noites, Rocío. Bueno, podes sentar, Diana. Sí. Colle unha un asento normal, quero dicir, me o que botas, ti. non? No, podes seguir. E imos aproveitar para saudar a Tito Robert, que está connosco tamén. Poñe unha sintonía de invitado, non? Tito Robert, amigos. Espera que estás muteado. Agora vante a abrir a Tito Robert. Aí, si estamos, Bueno, non? que tal? Boas Agora noites, sí, agora boas sí, moi ben. noites. Que che ia dicir? Neste programa sempre vamos moi ben de tempo. Sí, xo sei. Moi ben. O que si vou pedir a Pini a urna. Seguides con, bueno, estás actuando, ademais de facendo monólogos por Galicia adiante. Yes. Estades facendo Se Masca la Comedia todos os martes no Sí. Bababar da Da Coruña. Habitual, bueno, non sei se estades todas as semanas. Somos 6, pero actuamos 4 por martes. Vale, estades Víctor Grande, Osvaldo, Pedro Brandariz, Marta e Malala Ricoy, e ti, non? Moi ben. Eu, mi irmán. Que parte, vou dicir que Osvaldo Digón Sí. vai estar connosco a vindeira semana. Así, a lo loco. Xa, o É unha adianto. pena que perdeu aquí o prendido das luces. Aquí. Sí. Bueno, vai vir a semana que ven. Bueno. Xa veremos. Xa, as luces, estamos, a non? ver se cheja, A ver porque se- coa columería que hai aquí, cuidado. O mellor pasa largo e acaba en Nigrán. Mira, algún monólogo que esteas presentando últimamente? Tú co Vida e Milagros do Zume de Laranxa. Sí. Que light, Tito Sí. Robert. Sí. Que realmente o título non ten nada que ver co que digo eu, pero bueno, espero que Pero non falas de Pérez Reverte, non? Non, Ah, bueno, vale, non, ben. non, Digo non. para que siento saiba. Non, pero estou pensando en meterlo. Non é unha frase que sexa moi a caída nestes intres. Bueno, imos facer unha pregunta. Vasme Lembra? preguntar, Sí, vasme eu non, vai preguntar ao público que deixou Oh, aquí yes. todo isto. E que di o seguinte. Hai que ¿Por vir qué? á radio con primeiro de rubio, Primeiro de cuadernillo rubio. Por que non hai luces de Nadal aquí como as do noso Abel? Ja, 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 ja. Ironía. Bueno, alguén que, claro, chegou a semana pasada, posiblemente. Exactamente. Esta non Eu algunha. teño medo porque eu aparquei o coche, o sea, aquí estamos no centro. Sí. Eu aparquei o toque, o sea, chejar en cher. Sí. E dixen, verás ti como chejo e está o coche con guirnaldas e luces. Aquí non cho leva grúa, envolvencho en luces LED. Mira, outra pregunta que me gusta moito, podes mandarlle a Diana se queres. Sí. Para Stone. Pois vou a mandar a Diana. Sí, porque a Que voceira. ela o inglés o entende ben. En futuros discos tendes pensado incluir cancións en castelán? Pode falar Diana como representante dos Stones. Claro. Well, probably in our next album, yes, we're gonna take something really Spanish, so because we can like. Ese é o título do próximo disco. Ajá, moi ben. Ou seja, que non. É o título do próximo disco que está no forno xa. Está a falta dos arreglos musicais. Ti fíxate que clase de xente, por que non En serio, por favor, cuadernillo rubio. Sí. Levadeos pa casa ou vacación santillano, lo que queráis. Cocogua. A xente pregunta cousas moi Menos mal que o raras, concurso do tararear non estabas ti, Mira, espera, debe, mira, joder.
É que é así. Coco, guagua, coco, guagua, coco, guá. Coco, guagua, coco, guagua, coco, guá. No, Que é a segunda canción do próximo disco dos Stones. non, por alusión millennial. Queres dicir algo? No, que non é así. Falta un coco, vale. Bueno, E Arturo además P. está en Reverte. castelán, que é moi bo. é moi bonito, sí, claro. Bueno, está en... Bueno, en fin. Última. Que hora é, mi madriña? É hora de preguntar. Mira, outra para Stone at Pompeii. Pois vou contestar eu. Nin que viñeran eles, chicos. Que expectativas musicais tendes para o ano 2019? Eclipsar a Don Omar. Ou a Panorama, o que veña primeiro. Imos saudar fortemente a un home que xa está preparado para ofrecernos o que veña a ofrecernos na xeración espontánea de Fernando R. Que R. R que R, sigo buscando. R que R, y tropezando. R que R, sigo avanzando. R que R, sigo soñando. O autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando R. Que R presenta Xeración Espontánea. Fernando R. Que R, amigos. Non vas creer, pero non tens moito tempo, Nah, eu veño a presentar o meu panxoliña deste ano. Vale, ben, claro, porque estamos en Nadal xa. Sí, pues Porque está como guai. aparte quero ir para todos os recopilatorios do Spotify. Mira, que traes posto hoxe? Bueno, unha cousa así, miña. É unha chaqueta de así medio avisonada. De entretiempo, de entretiempo. Moi poñible, ademais. Moi poñible, moi De poñible. entre la Edad Media y el 2016. Non, hai que velo. Hai que ir ao vídeo podcast para ver. A min gústame, son moi partidario do teu aspecto. Bueno, veña, dalle. Nada, fixen unha panxoliña que como os Stone quero abrir o mercado internacional este ano. Moi ben. Entón, Sí, a tope. chamelle Christmas. Como eu son, bueno, adico ya a un ser que é Papá Noel. Moi ben. Santa Claus. De Mira, en window. inglés tamén. Claus de window, claro. Nada, sen máis preámbulos. Adiante. Fernando R. Que R e a presentación da panxoliña de Nadal deste ano. A ver que fa. Santa Claus, isto vai para ti. Gonna break your Christmas. Ese bandullo non é da tiroides. Eses coloretes non son de frío. O de Rudolf é pra chamar o Seprona. Eres o único malo da noite boa. Moito prometías o 24 na Gran Vía. O barco de Playmobil máis louco che de policía. Simba e despois nada nadiña. Por todo isto Santa Claus vou te partir la crisma. Vou te partir la crisma. Ai, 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 ai. Vou te partir la crisma. Vou te partir la Christmas. Que música teño. Era ben sinxelo traerme o que te pedí. Unha boneca chochona
e un par de patins. Eu porteme como un anxo todo o ano para toparme o 25 cuns calcetins. Vas a ser o cocodrilo e eu o sacamuelas. Vou fabricar contigo un gusilu. Vou xogar a operación e ti vas a ser o prota. Sinto moito, pero Santa Claus vou te partir a crisma. Vou te partir a crisma. Ai, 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 ai. Vou te partir a crisma. Vou te partir a crisma. Vou te partir toda todiña crisma. Vou te partir la Christmas tonight, ai, ai. Vou te partir la Christmas. Santa Claus, vou te partir a Christmas. Bravo, bravo, bravísimo. Ai, Dios. Bueno, como non nos fixemos a semana pasada, non hai máis remedio O que... rapaz de Stone está apuntando a letra. Sí, sí. Non hai máis remedio que recorrer rapidamente ao concurso de tiros libres que facemos co Ibercon Sanfib. Chega o momento dos tiros libres e do concurso do Ibercon Sanfib. A primeira en tirar eses tiros libres, a primeira en participar neses 30 segundos vai ser Diana Sieira, para que pedimos un forte aplauso. Xa sabes, Diana, que non podes apoiar os pés. Imos ver a clasificación. Actualmente segue Vituco Neira de primeiro con 5 puntos en 30 segundos, seguido de Adrián Díaz con 3 puntos, e logo hai moito empate con 2 canastras. Sabes, Diana, que aquí en Decite outra cousa non, pero animan que te pasas. Van a apoiar a tope a actuación de Diana Sieira, para que pedimos eses ánimos por parte de Decite. Veña. Veña, Diana, porque o tempo comeza en 3, 2, 1, tempo. Primeiro tiro de Diana Sieira, que non vai exactamente cara ao aro. Agora sí, cuidado, caeu detrás do árbore de Nadal. Isto vai ter que supoñer un problema. Primeiro punto de Diana Sieira. Aí está, segundo tiro que vai moi lonxano, pero xa conseguiu o segundo, 2 puntos. Cuidadito, que ainda pode empatar con Adrián Díaz. Isto está a piques de rematar, pero non... Pero moi ben, 2 tiros libres, 2 puntos. Diana. Aí está, Diana Sieira con 2 puntos. Cuidadito, non estivo nada mal. Está recibindo unha aperta fraternal de Tito Robert. E iso que está tirando coa esquerda, que foi despois do accidente. 2 puntos, non está nada mal. Tito Robert, que está tomando posicións. Vemos aí ese empate múltiple que temos con 2 canastras, pero é o momento de Tito Robert. Será quen de conseguir a lo menos empatar con Adrián Díaz ou mesmo superar a puntuación de Vituco Neira. Saberémolo en 3. Aí está máis para atrás, colocándose regulamentariamente. Aí estamos, Iván Müller, que xa dá por bo a posición de Tito Robert. E agora o concurso comeza en 3, 2, 1, tempo. Aí está Tito Robert, que mete a primeira. Un puntiño, cuidado, que temos unha posible
récord, case deu atrás no aro. Segundo punto fixo a Garabata. Está piques Tito de meter o terceiro. Veña o segundo. Oi, deu no aro. Golpeou na árbore, non pasa nada. Segundo punto. Veña, Tito, que aínda podes quedar de terceiro. Ui, está de novo achegándose moito. Ui, veña, a última oportunidade. Case. Oh, tempo. O ben que comezou e ao final Tito Robert que consegue igualmente estar nesa ringleira enorme de xente que leva 2 canastras, pero tanto Diana como Tito merecen ese aplauso forte. E como estamos a piques de rematar, é o momento de recibir, como sempre, a estas alturas do programa, ao gran Iván Müller. Este público da gusto. Da semana pasada tes razón, a semana pasada non valía nada. Bueno, pois nada. Moi ben. Estamos un pouco fora tempo. Bueno, teño unha sección, xa está ben. Home, por favor. Tes unha sección? Bueno, te miña nai, pero a trallo. Claro, ti traes a sección. Bueno, eu creo que podemos escoitar a primeira pregunta. Para que vai a primeira? Non sei. Porque a verdade aí. Para Diana. Vai para Diana. Bueno, esta é a pregunta de Chola para Diana Sieira. Sí. Nada, moita sorte. Veña, a ver que pasa. Xa lle din a gravar, espera. Que tal, mamá? Ben. Tenlle que facer a pregunta a Diana Sieira. Sieira. Diana Sieira. Que? Bueno, é así, cómica, unha cómica. Unha cómica, bueno, pues iso está ben, iso a mí me gusta moito. Eu sou de cómica, como sou media cómica tamén. Ahora, si me quer levar con ela, xa sabe onde estou, porque entramos as dúas, arrasamos todo. Pois xa está. Iso, que lle vaya ben, que é o mellor, e punto. Vale, xa non hai pregunta, en realidad. Non hai pregunta? Bueno, dixeches que, non? Que dixeches para ir con ela? Ai, é verdad, non lle... Bueno, que tal lle vai a vida esa, non? De cómica, claro. Vale. Que teña moita suerte. A mí gustame que esta xentiña teña toda suerte, toda. Eso. Vale. Tá. Quedache ben. Non sei moito de min, Porque eu non son falar... O gallego xa mirade, falo fatal. Non. Porque eu non sei falar moito ben o gallego. Pero bueno, dou un xeitinho. Doulle ben? Sí. Bueno, si o día que me dou ben. Bueno, pues ya está. Peña. Un saludo para todos. A min quedoume clarísimo que ela non fala moi ben o galego, porque senón faría preguntas de seguido. Que se venga conmigo, porque nos imos a rir moitísimo. Eu son o representante, Diana. Non pasa nada. Ela vai, pero ti primeiro falamos ti máis eu. Non pasa nada. La liga está ganada. Eu non che cobro por levar a tua nai de paseo nun coche pola autopista. Cuidado, que podo dicir? Pois non sei, pois xa non lembro a pregunta que fixo. Bueno, se non lembras a pregunta, espera que ten outra. Ah, sí? Esta é máis original, se cabe. Pregunta para Tito Robert, dalle. A ver, miedito. Que tal, mamá, ben? Ben, estupendo. Estupendo. Podemos empezar xa. Vale, moi ben. Bella, teslle que facer unha pregunta a Tito Robert. Tito Robert? Tito Robert. Ese que é un cantar, que é? Así, monologuista, así, cómico. Vale. Sí. Bueno, eu tamén sirvo pa cómica, Tamén sirvo pa iso, sí. Pois que te vou a dicir?
a preguntar, que lle vou a preguntar. Que tal lle vai a vida no teatro, o que fai, todo iso? Que tal lle vai, que fai? Exactamente. Todo iso. Porque se lle vai ben e me quera a min ao lado del, vou eu tamén. Moi ben. Vale, pois nada, preguntamos de iso a Tito Robert, vale? Vale. Moi ben. Pero unha pregunta. Unha pregunta, esta sección que as preguntas de Chola ou hola, colócame que son Chola. Como é? No, Bueno, porque ela eu- preocúpase por como lle vai a xente. Está ben. Eu vou facer un anuncio aquí para toda Galicia. Vai empezar a xira cómica pa primavera do 2019. Sí. De Diana Sieira, Tito Robert e a nai. Ao final vou Se poder queredes- vivir da miña nai, Sí, É sí. impresionante. Se queredes teléfono de contratación, miña nai. Hai que hoxe a tua nai repetiuse. Sí, Tes que meterlle así. Voulle meter un poquillo de caña Bueno. pa Sí. que... Bueno, ti como che vai a vida, por certo, que era a pregunta, por si no, non. amigo que me sí, fixo claro. así máis... Deulle un pouco o de que me voltas pareceu aí máis- atrás pola autopista, pero ahora xa colleu o rumbo. Ahora xa colleu o rumbo dereito. Sí, no, como que me pareceu así moi filosófico, no? E Diana Sieira, Tito Robert, e di, que é? Somos claro. personas, home. Claro. Bueno, No, está ben. bueno. Se lle preguntas a miña nai, non sei o que che diría. Que dixo contigo. Con él dixo, que Tito, quen é? Pero bueno, pero Faltoulle decir un Que deses é? que jana vida sen traballar. Home, Chola o único que sabemos é que vai estar connosco no especial de fin de ano aquí in person en Decite. Wow! Iso seguro. Sí. E vai facer E nós teremos que virlle de teloneiros, o que? bueno, pues Claro. hai que ver. Home, ela dixo, quero ahora ir con somos un ela, trío. quero ir comigo. Bueno, pero dixo que E nos queremos ir con ela. Claro. Bueno, levade o meu pai tamén, non vai quedar solo na casa. o que si imos Alguén ten que conducir, de que sí. Bueno, nos queríamos rematar o programa en algún momento. Que creo que este é fenomenal. Mentre recibimos no escenario aos membros do grupo convidado destas semanas, destes últimos 2 luns, que son Stone at Pompeii, para os que damos un fortísimo aplauso. Oye, fíxate, é que levo o programa medido, quero dicir, non dura ningún minuto máis do que estaba previsto. É unha mágoa porque vou ter que cortar algo, non sei exactamente onde vou meter a tixeira, porque claro, en fin, isto xa é para consumo interno. O concurso foi bastante aburrido, Sí, eu creo que por aí podemos meter Sí. algo. Ti corta o que queiras menos o de Diana. Iso. Se queres, gíndame a min pa fora. Sí, antes de que lle deas a volta a cámara, que isto xa vai entrar, isto todo vai entrar no vídeo podcast, porque xa estamos fora de tempo, pero imos dar as grazas a Diana Sieira, Tito Robert, que estiveron connosco neste programa. Gracias a vos. Gracias Solo che tuve que mandar 3 cartas amenazantes. Efectivamente, sí. Nada máis, Para pensei seguinte- que me iba a costar máis. para Tito Robert, tes que usar a miña técnica, tes que amenazar cando ves aquí e colles o micro. Claro. Pa siguiente. E aínda así, volvo chamar a ti, podes creer? Mira, Non podemos aprende, facer unha non cousa que pode aprende. ser xa cousa rollo involución. Sí. Vir Pedro Brandariz, Wow! Diana Sieira, Chola e eu mirando aquí. Moi ben. Bueno, Sí, por favor. Se dá tempo falo algo, pero se non é indispensable. Alejandro Martínez Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Tito Robert, Diana Sieira, Fernando RQR, Iván Müller. Marchamos tirando ata as guirnaldas porque estamos emocionadísimos, porque que mellor xeito de acabar este programa que coa música dos Stone at Pompeii. Escoitámonos e vémonos o vindeiro luns aquí na Radio Galega desde The City. E agora sí, é o momento de dar o aplauso, o derradeiro aplauso da noite aos Stone at Pompeii.
is it now? He's been waiting for a while, bleeding out of fear, weakness crystal clear, and we all seem to realize anyone to feel the halo, anyone to keep you shallow, anything to make you feel that it might be fucking real. So yeah, yeah, better now to say you're sorry. Yeah, yeah, no better not to even worry. Anyone to feel the halo, anyone to keep the ground for you. Trying to escape, running to you again, and no place to hide you from yourself. People fall apart, broken, homeless heart, and always someone else to blame. Anyone to feel the halo, anyone to keep you shallow, anything to make you feel that it might be fucking real. So yeah, yeah, better not to say you're sorry. Yeah, yeah, no better not to even worry. Anyone to feel the halo, anyone to keep the crown for you. ¡Ella, palmas arriba! ¡Hey, hey! Anyone to feel the halo, anyone to keep the crown for you, to hit the crown for you, yeah. And hit the crown for you, to hit